O viño volve manchar as cuncas no concello de Ribadumia. No municipio teñen todo a punto para gozar da festa do Tinto do Salnés, un evento que acada este ano a súa 51ª edición e que se prolongará dende o xoves 30 ata o domingo 2 de xullo. Esta mañá tivo lugar a xa tradicional presentación da festa nunha adega. Este ano foi na de Javier Padín, un espazo onde o viño mestúrase co seu talento. O concello de Ribadumia e a propia comisión organizadora, a verdade é que, pues queremos facer a festa a mellor festa, se pode ser. E para iso un dos ingredientes é a música. Por Ribadumia pasarán as mellores orquestras de Galicia e outras propostas musicais moi atractivas, como un tributo a Juan Pardo. Xoves 30 vai estar Panorama, como todos sabemos, o venres tamén vai haber ese tributo a Juan Pardo, que percibimos que hai moito interese. O próximo venres vai a estar Combo Dominicano e Cubo, dúas orquestas que eu creo que, pues tamén están a resaltar, e o próximo sábado vai a estar Saudade e vai a estar América SL, e o domingo, que para nós é moi importante, o domingo, que van a estar os grupos locais. Este ano tamén hai novidades pro xantar do sábado. Para unha maior organización hai só un único punto de venda e as mesas estarán numeradas. Sobre todo porque queremos ordenar, se é posible, mellorar un pouco máis, e a verdade é que creo que está indo a moi bo ritmo, creo que hai unha boa aceptación por parte do público. Ademais do gran xantar de confraternidade, a gastronomía estará presente nesta festa cun show cooking da man do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Será o venres ao mediodía co viño tinto como protagonista. Dentro do noso proxecto do Obradoiro de Hostalería está o que é a promoción do turismo gastronómico, neste caso enogastronómico. É un proxecto moi interesante. Vimos colaborando con distintas iniciativas, tanto en gastronomía como en enoturismo. E tamén entenden esta festa como un gran elemento de promoción turística dende a Deputación de Pontevedra. Hoxe, dende o Goberno Provincial, aproveitaban para poñer en valor o gran esforzo que fai Ribadumia para organizar este evento. É unha experiencia xa 100% Rías Baixas, que é un dos grandes retos que ten a nova Diputación de Pontevedra, porque a verdade é que é felicitar porque o programa cultural que ten este ano Ribadumia, alcalde, parabéns. As mellores orquestas do panorama nacional van pasar por Ribadumia nestes 4 días. A deste ano será tamén unha festa do tinto pensada para todos e para todas. Ademais dun punto morado de atención a posibles agresións, nesta edición pensouse nas necesidades de todos os públicos. A inclusión e a igualdade para nós é algo moi importante. Vai haber pois unha zona reservada para esas persoas con pouca mobilidade, e vai haber un intérprete de lingua de signos, que para nós tamén é moi importante, para que todas as persoas pois poidan estar aí. Ao mesmo tempo, xa aproveitaron para avanzar que o Concello canda a Xunta seguen a traballar na legalización da folla redonda, unha reivindicación histórica que, segundo apuntaron hoxe, está a piques de facerse por fin realidade.